Bos días. Buenos días. En primeiro lugar, gostaríame preguntarlle o seu nome e a idade, se non é moita indiscreción. Chamo Madelina Esteves, que teño 76 anos. E onde naceu vostede? Así, aquí en Santa María de Tebro, barrio do Carballal. E a que se dedicaba cando era nova? A cuidar vaquiñas. Non había outro traballo, cuidar vaquiñas e a monxera que ten o leito de ubre. E iba para o campo tamén? Sí, a pañar erva, sí. E traer os feixiños na cabeza, feixiños da erva. Entón, E viviu sempre neste concello ou ao longo da súa vida estivo vivindo noutros lugares? sempre estuve a vivir aquí. Non sendo 8 anos que estuve en Suíza. Cantas persoas vivían na súa casa cando era nova? Entre pais e fillos éramos 10. Porque tiña moitos fillos. Sí. 6 fillos, fijos, estes eran fijos. A que idade marchou da casa dos seus pais, seu fixo? Xa no marchei os 8 anos, como lle dixen antes, que estuve en Suíza. E marchaba contenta? No, pero esa pregunta ainda ben. Que estudiou cando era nova? Pois mira, estudiei Silaballo, Encarnado e Verde, e o Catón. Non estudiei máis nada. Que tiña dejado o Catón cantos tiña, bueno, tiña aritmética. Lengua castellana, aritmética, geografía, geometría, ciencias físicas, químicas e naturales, agricultura, industria e comercio, la sociedade e el Estado, higiene, educación social, nociones de moral, historia de España e historia sagrada. E hasta que anos estuvo na escola? Hasta 14. E había moito paro na súa época? Al paro, estábamos todos no paro, pero sin cobrar. E lembra haber pasado fame en algún momento da súa vida? Sí, fome pasamos moita, todos pasamos moita fome, pero eu moito máis que nadie, porque a mí non me gustaba o caldo enfariñado. Comía o caldo enfariñado? Comía, pero eu non me gustaba, pasaba fome. E na súa xuventude, os mozos e mozas que facían para divertirse? Pois nas noites tarde de inverno xuntábamos e contábamos contos. E a que idade se empezaba a sair cos mozos e mozas? Pouco máis ou menos aos 20 anos. E onde se reunían os xoves na súa mocidade para divertirse? Pois si, mira, xuntábamos todos, contábamos contos, estudiábamos. As mulleres fiaban lan de ovella, e liño, e fío de liño. E tamén íamos ás veces aos muños da agua, a moer o millo. E tamén nos xuntábamos con mozos e cas mozas. E os mozos tamén iban a tapar a agua, moitas veces a xuntar mozas que daban a bañar erva. E metían pedras nos cestos ás mozas e pois íamos a coller o cesto, veña, o cesto cheio de pedras, a lavar. E aí non se facían? Esa era a festa que facíamos nós antes. E facíanse novios ou mellor así tamén, non? Sí, novios tamén, podía ser novios, sí, novios. E os seus pais permitíanlle quedar nas festas hasta moi tarde? Sí, permitían, sí, porque pasábamos a metade do tempo polos camiños, porque se íamos a pé, e viñamos a pé. Non había coches? Coches, si os había, non podíamos parar, non tiñamos diñeiro. Entonces íamos a Santiago Morvas a pé. A San Blas a Mañufe a pé. Chegábamos co día, porque a pé vir, a metade do tempo iba polo... E pasabádelo moi ben, ibades moitos, non? Sí, íbamos moitos e cantábamos cantigas polo camiño. Sí. E cando saían de festa, a que hora acostumbraban volver para casa? Sí, algunhas veces co día. E os pais non lle berraban? No, porque o que acabo de decir, claro, sí. Que viñamos a pé, viñamos andando, a pé andando. Claro, non podían chegar antes. As mozas acostumbraban a ir aos bares? No, aos bares no, porque non había cartos para ir. Que bares, nin que bares, no, que va. Iso nada, non había diñeiro, non había. E a que idade se casaban os mozos e as mozas? Principalmente, pouco máis ou menos aos 25 anos, a pesar que eu casei aos 26, pero pouco máis ou menos. De 26 para arriba, xa te asinaban co dedo e dicían que era xa unha vella. Iso xa está. Todas querían casar, verdad? Sí, todos querían casar, sí. Todos querían casar, pero non fora, iso... Era importante. Sí. E cal é o recordo máis feliz da súa xuventude? Foi, mira, o recordo máis feliz foi cando me casei, porque, mira,
Daquela época toda se casaba, había que non se casaba, asinaban co dedo, se tiñas un fillo de solteiro, moito peor. Entón había que casarse, gostara ou non gostara, con amor ou sin amor. Gracias a Dios que sebo por amor. E pode dicirme tamén algún recordo triste? Sí, cando marchei para Suiza, como eu dixen antes, os 8 anos que eu tenho en Suiza, deixaron os fillos pequenos a cargo de miña nai e miña irmán. Ese foi o recordo máis triste que teño da miña vida. Pero como a amiga ganaba moito diñeiro, Sí, claro. e mandaba yo ganaba pouquinho. Sí. Foi cando eu mirei algún diñeirinho na man, porque hasta ali non mirei nada, nin a peseta. Pero moito non lle podía mandar, non? Bueno, mandábamos o que gañábamos un, e o outro aforralámoslo. E hai algunha cousa que quixo facer na súa vida e non poido? Sí, moitísimas cousas que quixo facer non pude porque non había cartos, non había nada. A ilusión máis grande sería eu gañar cartos e darlles a meu pai para que tuveran comida para lle dar aos fillos. Pero, desgraciadamente, non foi así. Bueno, pois moitas gracias por esta entrevista. Ai, pero non hai máis nada. No, chegamos ao fin. Bos días, en primeiro lugar gustaríame preguntarlle o seu nome e a súa idade, se non é moita indiscreción. A miña idade, pois son 76 anos, que os fixen o día 24 de día de Nochebuena, de diciembre. E o nome? Celia de Jesús Barbosa Vicente. Onde naceu vostede? No Brasil, no Río de Xaneiro, A que se dedicaba cando era nova? a traballar no campo. Viviu sempre neste concello ou ao longo da súa vida estivo vivindo noutros lugares? Non sempre neste concello, de Tomiño. Cantas persoas vivían na súa casa cando era nova? 3. Miña nai, miña tía e eu. A que idade marchou da casa dos seus pais, se é que o fixo? Pois como era a única filla, quedei sempre na miña irmá. Que estudou cando era nova? Bueno, pois estudiábamos o que había antiguamente, a escola, ir aquí a Vilachán, ao colegio. Había moito paro na súa época? No, o noso paro era só traballar no campo, non había paro como agora. Lembra haber pasado fame en algún momento da súa vida? Nunca pasamos fame. Sempre tivemos bastante que comer. Na súa xuventude, os mozos e as mozas que facían para divertirse? Andábamos ao marro, facíamos así unhas festas así no pueblo, así pequenas, nós para brincar ao marro, a ver que andaba máis pronto a pila. A mí puxeron un cabalón porque eu levaba os chavales todos por diante para darlle a man ao que estaba por detrás. A que idades empezaba a sair con mozos e mozas? Empecé cedo, porque cando tiña 15 anos parece que tiña 20. Aos 17 caseime, o amor máis grande da miña vida. Onde se reunían os xoves na súa mocidade para divertirse? Aí no terreno de Vilachán andábamos ás escondidelas, andábamos ao marro, a facer desas cousiñas que facíamos antes, porque non é como agora. Os seus pais permitíanlle quedar nas festas ata moi tarde? Pois non. Sempre a miña nai me dicía, mas a miña tía, a muller e a ovella, o no sol a cortella. Os seus pais permitíanlle quedar nas festas ata moi tarde? Ai, non. Agora si, agora chegan as 4 da mañá ou outro día, pero naquela non había iso. Cando saían de festa, a que hora acostumaban volver para casa? Sempre cedo, sempre cediño. Había moito respeto. Agora nada, agora todo é nada. As mozas acostumaban a ir aos bares? Non, nada de bar. Non nunca fomos aos bares, tamén non había bares. Aquí en Vilachán nada, unha tendiña aí, pero nada. Agora sí, agora a mocedade vai aos bares, ás discotecas, a todo quanto hai. Cal é o recordo máis feliz da súa xuventude? Pois...
casarme, ter os 5 fillos, que estou felices con elas, que as miñas netas, que me queren moito, os meus fillos tamén. Só teño pena que morrer o meu marido, que non podía estar aquí. E así a vida. Ten que seguir. Pode dicirme tamén algún recordo triste? Pois teño a tristura máis grande de que cando nací no Brasil meu pai quedou alá con intención de vir e a pouco tempo morreu. Eu non cheguei a conocer porque eu vim con 6 meses para cá. Porque a miña nai, desde que me tuvo a mí, non pudo vir máis alá. Hai algunha cousa que quixo facer na súa vida e non puido? Pois eu creo que fixen tudo que lle pedín a Dios. Sempre Dios me axudou e estou moi ben, gracias a Dios. Non me falta nada.